Bueno, pois moi bo día a todas e a todos. Grazas aos que estades a seguir esta rolda de prensa vía streaming. Veño a presentar unha proposición que Compostela Aberta levará ao próximo pleno, o pleno do mes de xaneiro. Trátase da implantación dunha ferramenta contable, chámanse anticipos de Caixa Fisa. Esta implantación pedimos que se faga nas axudas sociais co obxectivo de axilizar o seu pagamento. Consideramos que a situación extrema que estamos a vivir como consecuencia da pandemia da COVID pois obriga as administracións públicas a facer todo o posible para prestar servizos que sexan eficientes e, sobre todo, áxiles, non? No que se trata das persoas que se atopan nunha situación de vulnerabilidade pola crise. A proposta que presentamos axiliza os pagamentos, neste caso, nesta proposta concreta, os das axudas sociais, en que se pode aplicar a outro tipo de gastos, e os axiliza porque elimina a burocracia que hai previa a calquer pago, a calquer cobro de axudas, non? Nas axudas sociais, ademais, pois, como dicía antes, nun colectivo que lamentablemente atópase nunha situación vulnerable no económico, no social, e que medrou neste ano a consecuencia da pandemia da COVID. Esta ferramenta contable está prevista na Lei de Facendas Locais, no texto da Lei de Facendas Locais, no que di que os anticipos de Caixa Fisa son provisións de fondo de carácter extraorzamentario que se realizan a caixas para a atención inmediata de algún tipo de gasto, non? Son gastos que teñen que ser de pequena contía e que teñen que ser periódicos e repetitivos, o que acontece, pois, lamentablemente, coas axudas sociais das administracións locais, non? E a propia normativa dícale a finalidade desta ferramenta, que é executar o gasto e axilizar o pagamento das contías, de pequena contía do Concello. Así que, co obxectivo de axilizar o pagamento das axudas sociais do Goberno Municipal, concedidas polo Goberno Municipal, e eliminar toda esa burocracia que é moita previa ao pago destas axudas, pois facemos esta proposta, non? En abril do 2020, nun pleno, o Goberno Municipal modificou as bases de execución para incorporar nelas esta ferramenta contable, os anticipos de Caixa Fisa. Sen embargo, en resposta a unha pregunta que fixo Compostela Aberta no mes de outubro, pois recoñece que aínda non fixo uso desta ferramenta. Certo é que as bases que se modificaron nese pleno en abril do 2020 facía referencia explícita ao capítulo 2 e non ao capítulo 4, onde se imputan as axudas sociais e outras transferencias, non? Mais tamén é certo que se dicía que de forma excepcional e motivada poderíanse imputar outros gastos, e creo que na situación que estamos a vivir non hai outra justificación máis motivada que a pandemia, non, para justificar estes gastos. E por iso é difícil de entender que nun momento de crise como que vivimos, pois non se aproveite esta ferramenta para axilizar as axudas sociais e que ademais prefira optarse por outro tipo de mecanismos, como poden ser a entrega de vales de compra para o supermercado. Non se entende que o Goberno Municipal non fixera xa non só uso desta ferramenta contable, senón uso de prestacións de rescate social que están incorporadas na Ordenanza de Garantía Básica, que podía abonar de xeito inmediato esas axudas sociais, que podía, a través dos anticipos de Caixa Fisa, axilizar eses abonos, eses pagos, e, sin embargo, pois, optou por outras cuestións, como decía antes, como os bonos do supermercado, non? Non fixeron así outros concellos. Por exemplo, na nosa contorna, moi próximo, o Concello de Ames, no estado de alarma, implementou estes anticipos de Caixa Fisa para pagar precisamente as axudas sociais. Por iso pedimos no pleno que se incorpore esta ferramenta nas bases de execución do orzamento, facendo mención explícita a que se adique a axudas sociais, e que o Goberno non só incorpora nas bases de execución do orzamento, senón que, por favor, xa que incorpora ou implementa, que empregue a ferramenta contable para axilizar o pagamento das axudas sociais a todas esas persoas e familias santiaguesas que o están a pasar moi mal e que o que necesitan é que as axudas sociais concedidas polo Concello cheguen canto antes.
máis nada. Algunha preguntiña? A ver, de que xeito eliminaría a burocracia? Como poría en marcha ese mecanismo? Sí. Vale, para pagar unha axuda social ou calquer tipo de gasto do Concello, tes que facer diferentes trámites. Hai unha proposta do Departamento de Políticas Sociais, esa proposta pasa ao Departamento de Intervención, do Departamento de Intervención vai á Tesorería. Todos eses trámites, burocracios e todos esos departamentos non existen se se implementa o anticipo de Caixa Fisa. O Departamento de Políticas Sociais ten unha caixa e directamente lle paga ou lle abona as axudas a persoa que o necesite. Entón, aforras todos os trámites que serán a posteriori, pero aforras todos os trámites dos diferentes departamentos que están implicados nun pago. Todo eso afórralo. E, bueno, sabemos que son bastante tempo, son bastante tempo, son bastantes días, e que, bueno, así as persoas terán os fondos que o que importa a súa social nas súas contas bancarias, e despois, sí que, de que unha vez cobrado, sí que se terá que facer todos os trámites. É como revertir, digamos, Sí, claro. É unha fórmula que hai para que contías que son pequenas, o sea, non podes pagar así unha obra, pero contías que son pequenas, que sí que pode haber unha saída de fondos máis ou menos inmediata. O departamento correspondente, neste caso Políticas Sociais, fai a proposta e directamente sale da conta bancaria, sale da caixa, non? Senón, bueno, cando hai diferentes departamentos implicados nun tema, pois sempre se dilatan moito máis os tempos. Bueno, non o comentei, esquecime. Sí que é certo que no estado de alarma implementaron no Concello de Ames, é público, está, se se busca en internet se pode atopar, precisamente para agilizar as axudas sociais, o pagamento das axudas sociais, pero hai outros concellos que teñen implementados de fallanos. E a experiencia ven demostrando que en canto se implementa, os tempos de pago redúcense moitísimo. Por exemplo, o caso do Oviedo, que é así unha cidade, da Avilés, que é unha cidade así bastante grande e que implementou fai 4 anos, polo cal xa teñen estudios de como evolucionou, reduciu en 4 veces, o sea, reduciu en 4 o que estaba pagando, a media no que estaba pagando. E agora mesmo paga as axudas sociais en menos de 10 días, desde que a persoa necesitada os solicita. Claro. É unha diferencia importante ter cobrado unha axuda social en 10 días e non en 2 meses. Hai máis preguntiñas? Fun rápida, así que vamos a ter que ir a...